Ola, estamos na Penamolexa, no concello de Narón, provincia da Coruña. Unha pedra arredor da cal circulan varios contos, varias lendas. Tres deles están curiosamente relacionados coa noite máxica de San Xoán, como é a lenda da Moura, a lenda dos reis e os guerreiros e a lenda dos pitos de ouro. Logo, ademais destas tres, tamén fálase da lenda das mulas de ouro. E vamos por orden, segundo vos dixen, a lenda da Moura, de Penamolexa, di que por un feitizo foi transformada neste penedo e que cada noite de San Xoán convértese de novo en muller, en humana, e sae amosando os seus tesouros. Entón, ofrece a pregunta aos viandantes que pasen por aquí, pedíndolles que escollan calquera cousa das que teñen diante, estando os seus tesouros, materiais, e estando ela. Como adoita pasar nestos casos, a avaricia das persoas, que somos así, sempre conta a lenda que levou a que os homes que pasaban escolleran o tesouro material. Ao coller ese tesouro, evidentemente, ela voltaba de novo a convertirse en pedra e sigue permanecendo aquí ao pé durante todo este tempo. Porque para quitar ese meigallo, ese feitizo que pesa sobre ela, que pesa sobre todas as mouras, realmente o tesouro, a resposta, pois sería escollela ela, e que amosara, imaginamos, os seus coñecementos ou as ensinanzas que pudera darlle a persona. Eso respecto do tema da moura. En canto aos guerreiros, os reis e os seus guerreiros, esta pedra que quizáis poderían cadrarse dentro das pedras entronizadoras, que temos tantas por Galicia, esas pedras que se utilizan para darlle ese grado jerárquico de rei ao señor que dominara na zona naqueles tempos galaicos. Esa lenda conta que o rei e os seus guerreiros, por outro feitizo igual que a moura, foron tamén transformados tanto na propia Penamolexa como nos penedos que ten por aquí por arredor. Esos penedos que ten arredor son os seus guerreiros. O grupo central da Penamolexa sería o rei, e por cada noite de San Xoán a noite transfórmase de novo na súa figura humana e vigilan e coidan dos vellos, particularmente dos vellos,
da zona de toda esta vista que hai do val. Din que percorren a cabalo toda esta zona, cuidando de que todo estexa en orden e cuidando dos vellos do lugar. A lenda do rei dos seis guerreiros. A lenda da pita e os pitiños de ouro é exactamente igual que a mesma lenda que temos en varios lugares de Galicia, tamén polo día da noite de San Xoán, sale a pita das pedras cos seus pitiños de ouro. Bueno, que hai xente que diga hoxe en día que ten esa relación con esa constelación, non? En canto ao tema das mulas de ouro, din que chegou aquí un foráneo, unha persona de fora, e que ao pé da Penamolesia comezou a ler o libro de San Ciprián, e xusto cando rematou a lectura saliron un número de mulas de ouro da Penamolesia que el levou. Esos son os contos que, polo de agora, teño escoitado entre o que, bueno, teño lido por aí e máis da xente do val.